a todos, estamos no sur da provincia de Ourense. De feito, estamos xa moi cerquiña de Portugal. Nunha zona na que hai anos, pois abundaban os contrabandistas. Aínda agora hai moito intercambio entre a zona portuguesa e a zona española. Pois a xente vai dun país a outro para ir a feiras, para ir a traballar, para ir a pasear. Nós de momento quedamos aquí, na zona galega, no lugar de Vilar. Por qué? Porque hoxe vos queremos presentar a 4 músicos que xa tocaban xuntos cando eran uns nenos, casi. Falamos de alá polos 50, polos 60. Despois, claro, a mili, a emigración, pois separounos e estuveron 25 anos sin compartir unha peza. 25 anos. Xuntáronse hai 2 ou 3 anos para recibir un premio e agora, de cando en vez, temos unha ocasión especial e podemos escoitalos os 4 tocar xuntos. Esta noite vai ser unha desas ocasións especiais. Son os gaiteiros do Vilar. Vel, aquí estamos, Calvos de Randín e o concello de referencia. Como xa vos dixemos, cerquiña de Portugal. De feito, aquelas montañas que vedes ao fondo son portuguesas. Pero ollo, que nos quedamos aquí en Vilar, cos protagonistas de hoxe, Celso, Manuel, Paco, Recaredo e máis os 40 veciños que viven aquí. Todos son maiores e por iso todos recordan cando os gaiteiros de Vilar animaban as festas e poñían a bailar a mocidade do contorno. Eran e son un cuarteto tradicional, gaita, clarinete, bombo e caixa, pero como a moitos outros grupos do interior de Ourense, nunca usaron traxe de gaiteiros. Eles eran estrelas dos anos 50 e 60 e daquela estilábanse outras modas. A necesidade e a emigración separáronos. De feito, Francisco Ferreira, que tamén é do grupo, segue en Barcelona, non puido estar nesta ocasión. É certo, estiveron 25 anos en tocar, pero a música sempre estivo aí. Que se sinte cando estabades outra vez os 4 xuntos, instrumento en man? Sintes unha alegría. Antes da primeira nota. Sintes unha alegría, sintes unha emoción. Sintes unha emoción. Tivestes que ensayar moito, non? Por suposto que sí. Tuvemos que ensayar un pouco porque, claro, estaban os dedos, pónseche, non sei, ponse bravos, ponse entomecidos, non parece que non encontran os buracos do instrumento. Pero, bueno, por de ensayar un pouco e tal, bueno, imoslle sacando algo agora. Somos todos iguales. Dicimos, vamos tocar esta pieza, tocámola. Outro que era aquela, tocamos aquela. É igual, entre nós non hai problema. Nós tocábamos, os outros bailaban, e divertíamos nós e divertíanse eles. Pero non tocabades 2 horas como as orquestras da hora. Canto tempo tocabades? 2 horas? Nós tocábamos máis de 2. Por eso digo, as orquestras da hora tocan 2 horas. Vos canto tocades? Nós era todo o día. E parte das noites, ás veces. Cando vos xuntastes 25 anos despois, que vabades sin tocar xuntos 25 anos, que che pasou pola cabeciña? Como foi así o... A min gustame isto, entón a min solo é baterme cos pés no chao e vamos ao choe. Non hai que animarte moito. Non, gustame a música. A música é que a xente se divirta, non? A cantos de vos lle soa esta peza? Efectivamente, é o Casachov, un tema que causaba furor nos 60, así que os músicos que ían polas festas tiñan que tocalo. Por iso, no repertorio dos gaiteiros de Vilar, ademais de muiñeiras e jotas, está este tema e outros como Mi casita de papel ou o famoso Congratulations. Vaya festas debían armar. E aí había homes que entendían eso. En Vilar non hai cafeterías, nin cibers, nin sequera hai cobertura nos móviles, pero non se botan en falta. Aquí as tertulias fanse polos camiños, as novidades contanse nas leiras ou mentras un merca o pan. Non hai presa, non hai estrés. Agás para o panadeiro, claro, que anda sempre máis apurado. O tempo en Vilar mídese de outro xeito. Pode ir para adiante, pero tamén pode ir para atrás, porque os recordos andan sempre polas rúas canda eles. En tempos moíamos para comer, para amasabas e comías, cocíamos e comías e, bueno. Pero agora isto que cosechamos, utilizámoslo para lle dar á facenda. Nós comemos o que nos tran. Antes feíamos o pan de aquí. Pero agora, pois, a xente xa non se preocupa a fer o pan e compramos aos panadeiros. Que é máis ruín pan que este, pero... A raíz desto comeuse pan estuvemos nós mesmo no tempo da guerra aquí nos pueblos, bebíase mal.
pero nunca se pasou fame. Tanto que ten traballado non merece unha reforma. Como teña auga e anda, e se non ten centeo anda igual ás voltas, en cuanto non se escaralla todo. Vamos vos dicir como foi o noso pueblo nos anos 40, por lá. Cuando nós nacemos. No, é para acá. Ah, onde xa ves. Mira a casa, Non me a recordo. primeira casa que hai vindo de arriba, ves que tellado ten? Fíxate, ali. Estes eran os tellados Ali. que nos acordamos no noso Vis que tellado ten? Que tellado che parece que será? de colmo, palla, lle chamamos. Palla centena. Iso era o techo que tiñan as casas deste pueblo, nos anos 40. Conseguíase a hora do centeo que sementamos, pois ao mallarlo, espallábamos aquilo, o ruín, tirábamoslo, e o aquil máis teso, máis dereito, aproveitábamoslo chamábamoslle colmar. Xuntábamos ao pueblo todo, a mellor un ou dous de cada casa, e entonces pois se dábase un taco a terminar, dabas pan e viño. Pan e viño, e despois viña a seguir para outro, e así. Era custosa, axudábase. De Randín aquí fixemos nosa a pista esa coa Ixara. Que che parece? A mao, houve que facer A mao, Mira, Ainda descubre aquí mira, aquí descubre o que nós fixemos, fíxate. unha maravilla. Eso foi o que fixo o pueblo. Isto non Calcetanos sabía os camiños, meteus a agua, a mao. E isto fixémolo a mal tamén. Fixemos os desagües a mao. Non tiñamos nin escuela. Nós cando fomos algo á escuela, que fomos pouco, por desgracia, fomos a unha casa particular, que non había nin escuela pública. E todo eso fixo o pueblo, a mao. Todo o que necesitamos saliu de nós. Eran bons tempos aquiles, Xa lle habían de dicir aos de hoxe, no, tendes que facer isto. Algo como isto tirou para adiante. Salir. A Paco, o costume de traballar coas mans quedoulle e por iso está todo o día argallando a maneira de telas ocupadas. Un costume que agudizou durante 30 anos como conductor de autobuses. Entre o volante e o clarinete, Paco mantén as súas habilidades en plena forma. Todos estes días pasados fixen esa obra. Que sentido ten esa obriña? Unha barbacoa para asar carne. Fixen esta cera para pasar pa aquí. Fixen este moriño. Este é un pequeno invernadeiro. Estes tomates salen, fan unhas salsas. E mira o que hai de pepinos. Sobrantes, porque hai unha cantidad deles xa na casa de medo. Ves? Estas son as zanahorias, ves? Mira que cargadiños están e non lle facemos caso. Por agora, como chegou unha jubilación, bueno, pois teño que buscar algo en que invertir o tempo perdido, tempo libre. Dios mío, estou coa miña familia moi a gusto, cos meus fillos, cos meus netos. Non hai ninguna cousa que che supere a compañía da tua familia. Pero ao mesmo tempo, topas de menos ese ambiente que tu veches. Do amigo do bar, de tomar o café, de botar a partida, eso, bótalo de menos. Eu tiñei un netiño que ten agora 8 aniños e xa toca un pouquiño na gaita, pero vaña enseñando todo desde un principio. E o abuelo babexa todo por él. Bueno, por supuesto que estou orgulloso del, claro. Din que os de agora tocan mellor técnicamente, pero que antes se tocaba máis co corazón. Sí, bueno, porque, claro, ahora o que vai aprendendo ahora, pois vai collendo todo aquilo que lle van enseñando. Era todo de oído, de oído. Todo. E tiña de lo que pillar a primeira, porque non Todo, se podía gravar. aquilo había que primeiramente, pois, ilo sacando como se pudera e bueno, pois non... Aquelo enseñanza non tuvemos ninguna máis que o que sacamos nós. Canto custou ese clarinete? Por 250 pesetas naquele tempo. Ainda o tes? É o que teño. Ainda sigue sendo ese clarinete? Ese clarinete ten logo 60 anos.
Misma. Oímos antes unha historia fantástica sobre un avión que caeu en que ano? Pois ese avión caíu o ano 1944. Non sei que tipo de avión sería, pero era un avión de guerra porque viña pois cargado de armamento. Aí hai un alto arriba e petou no alto. E foi cando se desfixo todo aí. Como estábamos na fronteira, o primeiro que se pensou, dixeron, están bombardeando en Portugal. Os mozos que había un pouco maiores, máis maiores que nós, pois eles mesmo fixeron un escote e compraron unha gaita galega. Entonces, pois, claro, necesitaban un bombo e unha caixa. Entonces, as latas do avión eran de aluminio, moi dóciles de traballar. Entonces, que facemos? Pois vamos buscar unhas chapas ali, arqueámolas. Entonces foi cando se iniciou ese primeiro reiteiros do pueblo de Vilar. Celso e Recadero, a raíz deso, foi cando eles principiaron pois aprendendo naquil bombo e naquela caixa, que eran en general todos os mozos do pueblo, e eles aprenderon ali a tocar naquilo. Xa oístes, os primeiros músicos de Vilar reciclaron a fuselaxe dun avión de guerra que en vez de bombas acabou por converterse en bombo. E como de todos aprende a seguinte xeración de músicos, ou sexa estes que estades vendo, non debidou en facer o mesmo, só que eles empregaron tornillos e chapas de zinc, chapas que, por certo, requisaron nas obras dunha carretera portuguesa. E bla que os tendes un bombo e unha caixa con máis de 50 anos, iso si pesan un quintal. Non se imagina os montes de Vilar sen atoparse con Celso. Naceu aquí e aquí se criou con outros 5 irmáns. Agora viven 2, un na Argentina e a outra en Vilar. A que lle dá mimos e lle botón a man cando precisa. Aínda que hai que decir que Celso é un home moi independente e feliz, sobre todo cos animais e ca natureza, aínda que o traballo ás veces sexa duro. É custoso andar aí con unha persona sola tantas horas. A min é o que me custa, mas a min gusta andar coas casas. Agora somos maiores, se custa máis. Veis? Sabe ela máis andar coa res que a mí. A mar fui moito con ela. Pero ela, mira, cando anda quieta non lle toca, pero se ve que colle unha marchiña que vai. É un artista. Di, anda, axúdame. Non é só gustoso, é que estar sujeto. Queres salir un día para onde queres e non podes. O ter animales hai que se amarrar aí, non? Fun a Argentina ver aquele irmão. Estuve lá 17 días. Eu e un sobrinho, un fillo de aquí da miña irmã. Pasamos lá, maravilloso, chico. Eu xa me quedaba lá. As calles, quanto te alcanza a vista delas. Todas cos árboles, aquela llanura así, que bonita aquela. ¿Qué? Vamos, hala. ¿Qué? Un pastor que non pode ter a casa moi limpia, porque non sabes que ou a dir coa res ou limpiar a casa. Isto para min é un máis práctico, pero depois unha supiña, unhas patatas cocidas con huevo frito, eso ainda vou facendo. Cando un cociña para outro, pero cociñando para un, sempre está bom. Chega un día que fai falta a compañía. O solteiro de ouro, eso sí, Sí, eso sí. Como podes seguir solteiro sendo tan simpático? Explícame eso, porque mozas tuveches que ter Eu que sei. a montóns. Poucas, nin bajar tiña de ir a elas, sí. Andábamos tan atareados que... Como era a vida aquí en Vilar, con 6 irmáns, hai Chegou ben. 50 anos. Como recordas ti? Aquilo fatal. Eu era o máis pequeniño dos 6. E a Marbella eran mulleres. Tuveron que rozar, estrume, cargaban os carros, labraban e todo. Era esclavo aquel.
chamámoslle unha coroza. É a mellor cobertura que houve. E despois pumos o mandil, me. Estas eran as capas que tiñan as mulleres tamén, As mulleres, por dentro da coroza, para ainda abrigar máis, puñan esta. Inda que nevas, andabas alá. Iso é o mellor que hai. Dios me libre. Isto a botar isto por riba, deitábaste aí, ni se monta, pero non tiñas frío. Sin embargo, cando deron en vir a capa, amigos. Pero ti sigues pegado ás cabras. Sí, pero... Sigues tendo cabras. Agora isto é máis práctico. Eso. Agora, máis ben é por pasar o tempo. Por pasar o tempo, que che dan as cabras agora? Bueno, dan... Pairan e dan cabritos, dan unha subvención por telas tamén, pero non, por eso xe non nadie anda con eso. Celso, como cambiou o conto, non? Sí, cambiou moito. Agora estamos vivindo ben. Celso sempre alerta cun ollo nas cabras e co outro na leira do lado, para ver a Recaredo, o percusionista do grupo, que xa vedes, traballa afanoso e concentrado na terra, como fixo sempre. Toda unha vida sen contaminación, e xa se lle nota, forte e guapo como cando era un rapaz. Por algo ten a Jesusa totalmente enamorada. Moi guapo, moi bo mozo e gustábame para ser meu novio e foi meu novio e marido. Como tocaba a pandereta. Tocou moito e cantaba moi ben. Cantaba moi ben, nunca se me olvidará algunha Ainda lle canción. pode cantar un pouco. Ahora se lle Ahora xa, quere cantar e ainda lle pode cantar. ahora xa non me Non se me olvida que cantaba cando pasou alá pola miña porta. Aquí vivía a miña señora e os irmãos e os pais. Entonces, cando nos pasábamos cantando por aquí abaixo, pois puñanse na ventana mirando e mencionábanse, pois a vernos, mencionábanse con nós. E viña cantando Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos Aires puede ser. El que vai a Buenos Aires non se acuerda de volver. Botei má a porta. Ao estaren un pouquiño grandes, pois matámolos. E despois, pois, que nos prepara é a miña muller. E, pois, botelle, fainos ben feitos, cunha salsa ben preparada, ben que gusten ben. Sí, antes non lle gustaba, pero agora sí que lle gusta. Porque antes tiñamos criábamos moitos polos. Pero como dixeron que viña esa epidemia que lle chaman a gripe aviar, pois tuvemos un pouco de manía aos polos. Entonces, empezamos cos coellos. Estamos moi contentos cos coellos. Están buenas. Non sei onde está desta casa. Caseime, trouxen a ela para aquí e eu aquí estuve sempre. Xa levamos 42 anos casados, así que xa non son 42 días, como os matrimonios de agora que se casan e a mellor duran os 42 días e cada un xa vai para seu lado. Bueno, ás veces tamén temos os nosos despiques como a todos os matrimonios, non vai a... O que di que non ten nunca a ver, que non ten unha riña, pois, e se minte. Ela tarda máis, é máis rengorosa que a min. Eso depende. E aquí estamos, aturando un ao outro. E aturarémonos. Se a nosa cabeza nos sigue ben, seguiremos un co outro hasta que morramos. Están aí traballando porque están collendo unha prensa para o viño, non? Sí. Está Jesús traballando. Sí, eso. Está fuerte E Jesús, Sí, Jesús e o meu xenro. Os vosos fillos non viven aquí con vos? Non, un está en Barcelona e a outra está en Xinto. Aquí non dá para vivir agora a xente nova. Nós vivimos porque xa agora estábamos da nosa paga, que senón
tamén vivimos antes, pero traballando moito. E eles, agora os novos non queren moito traballo. E Jesús a que dicía cando marchabas por aí de festa? Que iba a decir? Que fora, pois, cando é así para ganar cartos, pois, de mí non desconfiaba. Mira como di. Entonces, pois... Pero é certo que os músicos antes, iso dino todos, que os músicos antes tiñan moito máis éxito entre as mulleres. Eso é. A ver... Nos os éxitos tirámonos por aquí no pueblo, pero por alá nunca tuvemos éxito. Nunca estuveron aí alrededor, non? Como a tolas. No. Dicíasme antes que coñeceches a Jesusa nun fiadeiro. Eu quería que nos contases como eran eses fiadeiros, porque eu, claro, nós xa non nos vimos. Bueno, xa estábamos antes neso. Pois o fiadeiro de día era a campo libre. E despois viñamos de noite, ás tantas da noite, pois viñamos para unha cuadra desas. Había veces que non había, porque había moita facente, había que lle pedir ao dueño de podíanos deixar a corte para fermos o fiadeiro. E se cuando botaba as vacas fora e metíamonos ali tocando para bailar ali. Algún que tiña unha cuadra libre, nun momento, ala, dicía o dueño, tendes que mirar o estrume para... Bueno, o estrume xa lle machacábamos aquela noite, metíase o estrume, pero antes nem nos cheiraba a cuadra. Entón as mulleres había que ir con cuidado, apalpando, pero con xeito, porque por menos de nada viña un bofetón. Como iso está palpando con xeito? Bueno, chajándolle a mão, porque tamén unha parexa se quere tamén sin tocarse, o contacto é moi... Importante. Claro, é moi importante. Pensei de moi pequeniño, que son agora pequeno. Isto sale todo. Pequeno sí, Manolo, pero el é un dos dous gaiteiros de Vilar. Nunca abandonou a música, mesmo tocou en orquestras durante algún tempo. Manolo, digamos que completa o quinteto. Con Francisco, o que non está, comparte instrumento. Con Celso, a picardía. Con Paco, a actividade. E con Recaredo, o amor pola familia. O meu sogro, o meu cuñado, a miña muller, o meu fillo, aquelas que ven na carretera son parentestas tamén, e así. E guiarando este tratorciño que é de pouca potencia, pero vai fendo traballo. E entonces, pois, hai que luchar. O campo é moi custoso, se non hai xente que se fai unha persona sola. Que eu estuve por razóns de enfermedades da muller e non pude vir hasta o 20 de julio. E cando cheguei, eu tiña todo somentado como se eu hubiera estado aquí. Eso é ser unha familia. Hai poucos pueblos que se vexan unhas veces como estas. Nun pueblo de Vilar que é moi alto, pero hai boas verdes. É boa cosecha, boas mulleres, boas homes, boas... todo bo. Manuel sempre estuvo ligado a este lugar, sí. E tamén moi ligado á terra, non? Ao monte. Sí, sempre, eu anduvo sempre no monte moito que no forestal. En produción, pois, anduvo traballando de peón, anduvo de capataz no monte, anduvo, fixen de todo. Sí que saliches cando foches a Mili. A Mili, sí. Que estuveche en África. En Ceuta, sí, é como sabía. Ah, un paxariño, como dixo. Pois estuvo en Ceuta, sí. E que tal, Alán, cando viches aquelo? Porque é hecho moi distinto aquí. Hombre, pero bueno, pasei no ben. Apunteime á banda, pasei unha Mili como non, Eso é o que te iba a preguntar, porque incluso na Mili estuveches ligado ao que é o tema da música. Sí, Ti levaches unha gaita, ou non? Empezamos con 6 e terminamos con 16. Pois sí que eres un home de influencias, ti, Manolo. O moi pesado te puxeches para ter 16. O día que collemos a gaita gallega en Ceuta, a mí traíanme nos ombros. Cantos galegos había ali? Muchísimos, muchísimos. Tan pegadiños estamos a Portugal que, claro, non puidemos resistir e pasamos ao outro lado. Isto é Turei, a aldea máis cercana a Vilar, tan próxima e tan diferente en certas cousas. Isto foi feito todo a mão. En Vilar
tan ben colocada como esta non estaba, pero tiña unha cousa parecida. Isto está moito millor con nós. A nós debemos para botarlle o cemento e ao mellor estropeamos o suelo por botarlle o cemento, claro. Penso que os portugueses vão mais para a tradição antiga de pedra, as casas, preservar as casas em pedra, como aquela casa está ali, estava, que ainda havia há algum tempo, estava toda abandonada de qualquer maneira, e agora está preservada ali de uma forma importante. Sim. Que já não vejo, por exemplo, em Espanha, aplica um bocado de cimento, um bocado de asfalto de alcatrão em cima de umas pedras que... Sim, em Espanha não se conserva tanto a tradição antiga. A tradição antiga, sim. E é isso que não deve fazer, como esta casa aqui. Foi um contratista espanhol que arranjou isto. E aplicou aqui estas cintas assim, saídas para fora em cimento, que isso não devia existir aqui no nosso povo português. E eu penso que devíamos aprender algo com o povo português daqui do Torei. Vamos a ver, de feito, agora en España xa se está facendo moito desto tamén, de restaurar as casas en pedra, Nós incluso... temos que ver uma coisa, que aqui começa Portugal. Sí. E acaba. Comeza no medio de España. Sí, sí. Houve un tempo no que os portugueses viñan mercar as tendas de Vilar e outro no que os galegos lles levaban as cousas alá. Claro que isto facían en burros, de noite, e que a Garda Civil pisándolles o rabo. Non o comenten, pero aquí todos teñen o seu currículo de contrabandistas. Tiñamos que facelo, pois, normalmente de noite. Porque se o facíamos de día, bien foran os guardias de aquí de Portugal, bien foran os guardias, a Guardia Civil Española, bueno, pois, no momento que te encontraban, se algo levabas contigo, pois cho quitaban. Pasábamos os burros, pasábamos bacalao, pasábamos marisco, pasábase de todo. Incluso empecé tarde, que os outros xa había moitos anos que andaban e eu non iba. Pero despois, ao final, animeime e iba como vosotros. Pillaron-nos moitas veces. Levaban-nos os burros. Nos os jefes nunca aparecían, nos íamos os dos burros. Sempre íbamos pringados, como Claro. ahora, igual. Era o sargento e un guardia. Estuvemos ali falando e eu dixenlle, estuvemoslle pedindo a ver se lle deixaba os burros. Os outros eran os rapaces novos que... E eu dixenlle, mire, visto eso que non nos pode deixar os burros, vamos tomar unha cerveza e amigos imos ser igual. Foi, aceptou-nos a... E van os chavales que dan fora escapanlle cos burros. Enter. Había que andar de todo para ganar 4 pesetas. Pero se me dixo Celso que a veces serades unha porrada de xente que case parecía unha festa. Bueno, se dixo Celso... A necesidade levaba a cousas como contrabando, é certo, pero ademais de bacallao e marisco, entre galegos e portugueses circulaban outro tipo de cousas, as ganas de festa, a música, os bailes e, como non, o amor. Como a señora Aurea, que o deixou todo para seguir, como di ela, o seu portugués. Eu vim para Portugal con un portugués. Dese portugués teño 2 fillas. O portugués xa morreu há 32 anos. Eu sinto-me galega sempre. Eu son de Galicia. Eu son de Galicia, son do pueblo de Rubiás, Ayuntamiento de Calvas de Randín. Nós pois viñamos andando de Vilar a Iquí. Andando, cantando. Andando, viñamos andando e despois íamos andando tamén. Primeiro tocábamos aquí. E de noite, tudo de noite. E de noite, exactamente. Esta mesmo, e a Áurea e había varias que eran boas mozas. Eu era unha bailarina de categoría, que pensas? Pasei por Vilariño cantando, e as mozas de Vilariño quedan no río lavando. Pois sí, señor. Sí, señor. Eles traían caixa, traían bombo, traían clarinete, e traían uns ferriños tamén, non traían? Platillos. Platillos, sí. Traían unha música, ai que ben tocan, ai que ben tocan. Bueno, pois hai que aproveitar o toque deles.
E acabamos, mira, que agora xa me están Ben, ruxindo, entrando gana están me de- ruxindo as tripas. Vale, pois entonces acabamos, se o Diel. De que a nada xa, Acabamos. xa me forman iles a orquesta.